eu tuve esta enfermedade, apareceume no ano 2020, na época da pandemia, operáronme 3 veces, e nada, volvíame salir o cancro, a raíz de eso, o urólogo mandou unha oncóloga para ver que iba que facer. Nada, decidiron que tiña que facer unha cistectomía radical de vexiga, e o doutor Ruibal, que foi que levou a operación final miña, dixonos que sí, que corría moito risgo e que posiblemente sería o mellor levar a cabo a cistectomía radical. Fomos consultar con a Derlas, que é a nosa compañía aseguradora, e pedimoslle un sitio onde nos podía realizar esa operación con cirurxía robótica. A cabo dunhos días mandaronos un escrito de que non o cubría o concierto. Nos presentamos un papel a Muface, unha solicitud a Muface, pois pedíndolle un destino en calquer sitio de España. Dábanos igual trasladarnos a calquer sitio de España. Esperábamos que realmente nos dieran unha solución. Dixeran, pois tes que marchar a Madrid, tes que marchar a Barcelona, a Valencia, a Sevilla, danos igual a donde ir, pero que nos la fixera co que nos recomendaba o urólogo e a oncóloga. Topámonos co de sempre. Non está no concierto e non hai nada que facer. O obstáculo máis grande foi que non me dieron ninguna solución desde o principio. O sea, eles plantábanse en que non entraban no concierto coas aseguradoras e que non había volta que darlle. Por moito que presentara papeles, eles non me arreglaban nada, non me solucionaban nada. A solución tuvemos que buscarnos. A pesar de ter a recomendación do urólogo e a oncóloga, non nos solucionaron nada. A raíz deso, nos decidimos operarnos porque fomos a operación, decidimos que nos operara o Dr. Ruibal porque o cancro a min extendíase de maneira exagerada por o corpo, e a partir de aí, de operación, primeiro foi salvar a vida, intentar salvar a vida, e a raíz da operación foi cando empezamos a pedir o papeleo, cando me estaba recuperando, o papeleo é a reclamarlle a Derlas a través de Muface que se fixera a cargo do costo da operación, que foron 31.100 euros. A operación que tuven que pagar eu por adiantado. Non nos vimos apoiados por Muface en ningún momento. Eu vime perdido. Miña muller buscou un abogado que nos levara o caso, porque claro, eran moitos cuartos, víamos que era unha injusticia que esta operación se levara a cabo no sistema sanitario español e nós, por ser de Muface, estuveramos discriminados e non nos permitiran levar a cabo esa operación con o robot Da Vinci. Deuse a casualidade que tiñamos ali un compañeiro moi bo en Correos, que traballamos en Correos, Pepe, un compañeiro espectacular, preguntoulle, miña muller, conoces algún abogado que ler estos temas así e tal? Entonces, como nós estábamos perdidos, preguntoulle a él, el contestalle, mira, non te preocupes, vou consultar no sindicato, no meu sindicato, a CIGA, consulto, a ver que me din. Nada, pois, a cabo dunhos días, 2 ou 3 días, dixolle, mira, non te preocupes, vamos levarnos o tema este teu, consideramos que é injusto, que non por estar en Muface non tes que non ter unhas prestacións, entonces, pois nada, están facendo esta entrevista pois para dar a coñecer este caso e que chegue a maior xente posible que, por desgracia, podelle pasar o mesmo camiño. Todo o mundo ten que reclamar o que considera xusto. Non se pode quedar quieto, porque se non reclamamos non chegamos a ningún lado. Muface ten que preocuparse de que os que estamos metidos nese réximen teñamos as mesmas garantías e servicios que os que están na Seguridade Social. E en este caso non foi así. E imagino que, desgraciadamente, en moitos outros casos, pois vai ser.